Éxito na campaña do Día da Nai dos empresarios de Ribeira. Registraronse máis de 3.000 tickets e os 1.000 euros foron para Ana Lens por unha compra feita en Chinela. O primeiro domingo de maio é sempre moi especial polas celebracións do Día da Nai. Foron moitas as familias que quixeron festexar esta xornada e moitos fillos agasallaron as súas nais nesta data tan sinalada. Os comercios da comarca registraron numerosas vendas nos días previos, tamén impulsadas polas campañas dos empresarios. En Ribeira, a Asociación Empresarial realizou o sorteo dos premios hoxe, que estaban en xogo nesta campaña que deu moi bons resultados. A verdade é que quedamos moi contentos ca participación porque, bueno, hubo máis de 3.000 entradas de tickets e vese que cada vez hai máis participación e xente anímase máis porque tamén, bueno, son premios moi suculentos, 1.000 euros, podense tocar 1.000 euros e entonces desta volta a quen lle tocou foi no comercio de Chinela. E, bueno, é a primeira vez me parece que toca un premio tan grande aí neste establecemento. E como non podía ser de outro xeito, tamén se deu a coñecer o nome da afortunada do premio grande desta campaña da nai do comercio de Ribeira. E a quen lle tocou foi a Ana Lens. Entón, ainda nos temos que poñer en contacto xusto con ela, porque, bueno, foi agora mesmo, e despois tamén sorteamos as 4 cestas de compra, e despois as entradas para a masterclass de estilismo. Os empresarios ribeirenses destacaron a implicación que están a ter os compradores nas campañas que se están a desenvolver no comercio local.